Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a Alfonso Magariños, que é o tesoureiro da Cofradía de Semana Santa de Paradela. Bos días, Alfonso. Buenos días. Gracias por virte aquí. Nada, vos por invitarnos. Conteme un poquinho cal é a súa relación ca cofradía, como empezou... Pois bueno, a relación miña coa cofradía ven de moitos anos atrás, pero bueno, este ano é o primeiro ano que me involucrei un pouco na directiva. Entón estou como tesourero. E nada, vamos a empezar unha etapa nova a ver o que sacamos adiante. Claro, porque é unha directiva pois nova, non? Sí, a directiva, bueno, é nova no funcionamento. Agora en edad, máis ben, somos maiores que novos, non? Pero bueno, vamos a ver se retomamos cousas que quedaron aí no tinteiro, quedaron aí pendientes. A cofradía últimamente pois quedou un pouco así á deriva. Entonces vamos a ver se este ano somos capaces de relanzada. Levantala, poñela a funcionar, e, bueno, que se retome o que non se debe haber perdido nunca, digamos. E como vai a preparación desta Semana Santa deste ano? E cando cae primeiro? Cae sobre o 18, 19 e 20 de abril. Este ano ven un poquinho máis alta, que normalmente sempre cadra a finales de marzo e principios de abril, pero este ano ven un poquinho máis alta. E como van eses preparativos? Bueno, de momento un pouco lentos, porque ainda estamos coa reseca das festas de Ano Novo, Navidad e todo eso. Pero bueno, o 25, sábado que ven, empezamos os ensaios. Mas ben é unha toma de contacto para falar cos posibles actores, os que se quedan, outros que entran novos, e bueno, dai salirá os ensaios seguintes. A partir de aí xa poñeremos unha fecha fija para seguir ensaiando hasta a última semana, que a última semana aí xa é todos os días. Claro. Aí xa non hai descanso, aí hai bum, todos os días. Entón, ainda non hai, digamos, nada pechado a nivel de actores, ainda teñen que convencelos, non? Sí, non, a ver, prácticamente casi se pode decir que xa os temos, casi. O que pasa que, bueno, estamos ainda tratando varias cousas, e unha das cousas que queríamos facer este ano era a ver se podíamos ter uns segundos actores. Porque nunca pasou nada, sempre tivemos a suerte de que sempre se chegou o día e se fixeron as cousas. Pero agora, digamos que a Semana Santa de Paradela agora non é a Semana Santa de Paradela de cando hai 30 anos atrás, que éramos todos veciños dali da parroquia, agora colle un carácter máis profesional, digamos. Que é ben de interés tamén, entonces... De interés turístico, entonces claro, agora ven xente de moitos sitios. Non podes xogarte a que ese día lle pasa calquera cousa a un actor, e non ter outro de relevo. Entonces estamos a ver se somos capaces de ter un segundo actor de cada un dos papeles principales. A ver, hai papeles que non teñen moita importancia porque calquera dos que están o saben facer, porque levan moitos anos e xa o saben de memoria, non? Pero, bueno, os principales, polo menos, a ver se conseguíramos facer eso, para ternos un pouquiño aí curados en salud polo que poida pasar. Claro, sería ter un sustituto por si calquera cousa. Sí, tamén me comentaba antes que unha novedade, bueno, é nos horarios, non? Nos horarios que comentábamos así das sí, bueno, os horarios son que van a ir un poquinho máis tarde, non? Son os mesmos que hai do ano anterior, simplemente que este ano van a ir media hora máis tarde, porque como a Semana Santa nos cadra a mediados de abril, entonces os días van un pouco máis largos. Nos o que procuramos é facelo sempre de noite, as escenas que son de noite, porque, claro, agora ya acoplamos luminosidade, efectos de luces, entonces, claro, hai que esperar que veña a noite para poder lucir un pouco. Claro. Entón, decíame dos ensaios que van a empezar agora, e unha vez que collen xa o ritmo de ensaio, canto se ensaya, canto vai? Un día a semana. A partir de agora, un día a semana. Vamos a ensaiar un día a semana, hai que poñer o día, porque depende, claro, de xente que traballa, entonces estamos en que unha, por xente que traballa, outra porque o local témolo compartido co coro parroquial, entonces, claro, temos que buscar os días de ter o local libre, a maneira de que a xente poida. Entonces, unha do que barallamos é o sábado. Pero, claro, o sábado para a juventud tamén é un pouco complicado. Entonces, claro, pero bueno, aí o deixamos a ver o que acordamos este sábado, a ver o que acordamos, e despois con arreglos. Porque tamén temos unha cousa que somos moi flexibles, porque ven un actor que é xoven e ten que traballar, e entonces, pois ese papel se ensaia o miércoles, o papel en onde vai a participar ese actor. Os outros ensaiamos o jueves, os outros os sábados, non temos por que ensaiar todos xuntos no mesmo día. Iso despois, sí, nos últimos semanas, sí, aí xa temos que ensaiar todos, porque incluso ensaiamos nos escenarios xa, incluso fora, para ver como queda, o tema da iluminación e todo eso.
Pero ahora, de principio, non temos moito problema polos días e os horarios, porque nos adaptamos a cada un dos participantes. Estaba pensando eu agora, non sei se teñen pensado no caso de que chova ou de que faga mal tempo, como teñen algún, como se faría? Ese é un problema que temos que non temos nós só, eu pensaba eu xa mañá. Claro. É un problema que temos que a Semana Santa é nunha época que non pode ser en verano. Entonces, pero pasa no resto de España. Sí. Se chove, por mala suerte. Nós tuvemos anos de estar que chove, que non chove, vamos, non vamos, salimos, non salimos, agora parou un pouco que salimos, salir para fora, coller molladuras, pero claro, é o que hai, temos que esa bata temos que contar con ela, non podemos facer nada, o tempo é o tempo. E como valoran os cambios que se fixeron o ano pasado, por exemplo, que se cambiou de actor, o actor de que facía de Xesús era un rapaz novo? Os cambios todos que se fan, nós intentamos que sea para mellor, non? Porque é o que falamos, o que me dicía antes, agora non é a Semana Santa antes, temos que superarnos, cada ano temos que superarnos, claro, non podemos deixar o que é a tradición religiosa, que esa temos que mantela, pero o que é os guións e todo eso, tratar de darlle un pouco máis de vida, e que temos un problema que a Semana Santa, por exemplo, para a xente xoven, faise un pouco aburrida. Sí. Sí, porque sempre o mismo, tal, os rapaces, os pequenos, incluso non o entenden moi ben, non? Entón, o que temos que facer é tratar de que a xoventú, e principalmente os cativos, que entendan o que están vendo, non? Entón, é o que temos que ter que ir superando cada ano, de forma que a xoventú se atrae un pouco. Se o entende, se o atrae, porque senón van ali, están mirando ali uns actores, ali dá igual. Como se fora outra cousa. Claro. Entón, o que hai que é tratar de que a xoventú, e principalmente os cativos, que sepan o que se está facendo ali, para que o vivan e lle den a importancia que ten. Pero, bueno, precisamente a Semana Santa de Paradela, se algo non é aburrida, porque hai outras que poden ser un pouquiño máis o de sempre, pero precisamente a de Paradela é moi diferente, porque representades escenas... Claro. Porque é unha forma, a ver, ben sendo que che comentaba eu antes, por exemplo, a maioría das Semanas Santas son procesións, con imágenes. Entonces, a un cativo pequeno de 6, 7 anos, como lle explicas iso que está vendo? Ve unha imagen por aí, tal. En cambio, a Semana Santa nosa sí que entende, porque ve o Cristo ali, ve os actores, entonces ve o que realmente pasou. Entonces, os rapaces é máis fácil de asimilar eso. De feito, a ventaxa que temos nós, que os cativos se van involucrando de pequenos porque o van vivindo e o van entendendo. E como vive usted como veciño dali, a nivel persoal, que é para vostede a Semana Santa de Paradela? Eu, para min, é un acto moi importante, e como para min, para outros. Eu incluso che podo decir que hai xente que estuvo na Semana Santa anterior, xentes que estaban antes, que collían as vacacións para a Semana Santa para traballar na Semana Santa. Carai. Que non é para decir para disfrutalo, para traballar. Collían as vacacións no seu traballo, 15 días, mitad das vacacións, para dedicarlle á Semana Santa. Entón, con ese chico, como se vive un pouco a Semana Santa. E como lle explicaría a alguén que sexa de fora, que non a visitara nunca, como é? Como a vivides? Como é de diferente? A ver, a xente que ven de fora lle encanta. A xente que ven de fora repite, volve a vir. Sí, volve a vir, e incluso os que teñen así algo de contacto cos dali, te chaman, che preguntan, e cando é que hai, é que se fai. Hai un dato moi curioso, que o Viernes Santo, a noite que é o entierro, pois digamos que non ten unha vistosidade moi enorme de o que é en plan teatralizado, porque solamente é baixar o Cristo da cruz e tal. Bueno, pois é o día que máis xente hai. O Viernes Santo. O Viernes Santo á noite. Está así a tope de xente. E iso que é de noite, é moi tarde. E moitas veces con molladuras. O ano pasado mesmo, que temos que agradecer a banda que nos ven a tocar, que é unha banda de gaiteiros, que é de aí de Pollo, que nos ven a tocar, e tocaron a chover. Que non se dá moito caso ese de que bandas e cousas así toquen a chover polo problema dos instrumentos, que se mollan. Imagínate os tambores tocando a chover. Pois o fixeron. O ano pasado a chover. E os pais dos rapaces, porque claro, como é da provincia de Pontevedra, veñen moitos pais dos rapaces. Os pais dos rapaces cos parados americanos. O sea, que o Viernes Santo é, digamos, o que máis gusta en xeral á xente, non? A ver, para min o día máis bonito é o Viernes Santo pola mañán.
Pola mañá. Sí, Por que? para min, por Sí, meu claro, gusto. que llevo a preguntar para usted cal era o momento mellor. Claro, porque, a ver, aí é onde se fai o xuicio, onde despois o azotan, onde vai coa cruz, o crucifican, pero, che digo, hai moita xente, pero á noite, non sei o porqué, é cando máis xente hai. Bueno, igual pola máxia de que é pola noite, Pode ser un que é pola ambiente noite, diferente. a ver, é unha procesión moi bonita, despois a baixar toda a procesión do monte, coas velas, todo eso é moi bonito. Por eso a xente ven. Me imagino que será por eso. E para entrar a formar parte do que é a teatralización toda, pode entrar calquera persoa? Sí, calquera. Nós estamos abertos a calquera. De feito, daqui de Villarcía temos moita xente participando. Sí, temos moita xente participando. Facendo papeles, a ver, máis ben papeles secundarios, pero sí, facendo papeles. Claro. E, bueno, temos un que fai o papel que é o de Herodes, que é daqui de Villarcía, que non é daqui de Villarcía, vive aquí en Villarcía, pero é... que é? Estranxeiro. Non, é estranxeiro. Aprendeu a facer o papel en galego. Carai, claro. E o fai moi ben, moi ben. Supoño que para Xesús xa é un poquinho máis, para seleccionar, non? A persoa que fala de Xesús xa é un poquinho máis delicado, non? Ou non? A ver, delicado, o que é que ter voluntad. Se ter voluntad, despois o actor faise ali, porque son papeles sencillos, non son papeles complicados. Claro, requeren de moito ensayo, porque hai persoas que na súa vida fixeron pois nada de teatro, ni nada polo estilo, entonces claro, lle costa un pouco facer eses papeles, pero non é complicado nada, Eso simplemente é cuestión de voluntad, e como vas uns cos outros, cando hai unha cousa que a maioría dos que vamos non sabemos o papel do outro, pero sabémolo daquela maneira. Sabemos cando ten que entrar o outro, moitas veces estarlle co codo, para que sepa que agora entras ti, así. É por eso que facilita moito o facer os papeles. Porque usted fai algún papel ou que... Eu levo feito pois, menos de Cristo casi de todos. Menos de Cristo. Agora o que estou facendo agora, como chamamos nós chamámoslle o dos vellos, que é o Sanedrín. Sanedrín, nós... Eso de antes de, ver de vello, vamos fazer de vello, bueno, que é o Sanedrín. É o que estou facendo agora últimamente é de Sanedrín. E de todos os que fixo, cal lle gustou máis, ou cal foi máis bonito? A ver, eu fixen de Pilatos, que me gustou moito, fixen de Herodes tamén, os papeles todos, pero, bueno, o de Pilatos foi un dos que me gustou, e o de Caifás igual. E canta xente esperan? Non sei se teñen unha aproximación de canta xente se pode achegar a... A ver, non é fácil. Nós temos unha aproximación que vai entre os 2.500 e 1.000 personas. 2.500, 3.000? 3.000 personas. Parece exagerado decirlo así. E nós ese cálculo o facemos un pouco polos aparcamientos que temos. Nós temos os aparcamientos e sabemos os aparcamientos, os coches que collen en cada aparcamiento. Tenemos 3 aparcamientos. E collen sobre 40 coches en cada aparcamiento. Entón, se multiplicas eso por 3 personas, e despois por 3 días. Claro. Son os cálculos que temos. Este ano, queríamos saber, hai un chaval aí novo que está metido nunha empresa desas que con un dron e tal, fan a medición por metro cuadrado, para ver se tuveramos unha cousa máis, un pouco máis exacta. Pero, bueno, non é fácil, porque ao mellor un ano temos un ano bom, está a tope. Temos outro ano que chove e somos poucos. Somos 4 gatos ali. Bueno, 4 gatos nunca son. Nunca somos. A ver, eu creo que o mínimo que pode haber un día que chova son 200 personas. O mínimo que pode haber un día que chova. Digo o mínimo xa, un día que chova, un día destes días que ten que estar que si salimos, non salimos, e claro, a xente queda, espera, outros se cansan e marchan, pero eso... afluencia de xente, a verdade que temos. De feito, agora houve que adaptar aparcamientos a eso porque non hai maneira. Cada ano vai a máis, claro. Claro, sí. Agora temos 3 aparcamientos completos, e despois, bueno, o que aparcan polas beiras rúas das pistas, sí. Pero, bueno, seguimos animando a que vaya máis xente ou xa chega... No, que veña máis xente. Ojalá viñera tanta xente con que tuveramos cambiar a ubicación dos escenarios. Ojalá, agora, sí. Porque agora o temos, porque, bueno, non queríamos sacarlle o mérito que ten que sea arredor da iglesia, porque o escenario principal se fai arredor da iglesia. Despois sí, que vamos coa crucifixión ao monte da Croa. Pero, claro, non queremos sacarlle eso de ser ali no adro da iglesia e todo eso, porque, bueno, é a esencia deso, que ademais tiñamos outras ubicacións xa que nos ofrecían para poder facelo, pero, claro, requiere sacalo dali,
e o sacalo dali parece como que lle sacas Perde a esencia, claro. esa esencia religiosa, non? Bueno, podía ir para outra iglesia, pero xa tampouco é o mismo, non? Sí, pero non hai... non sería da parroquia. Claro. Claro, sacar a Semana Santa de Paradela, pois non ten Claro, moito sí, sentido. A ver, semos un pouco cabróns neso, non? Pero si é de Paradela, é de Paradela. É lógico. Nos damos a oportunidade de que veña quen queira a participar, eso sí, quen queira. De feito, a que foi ano pasado de Nai, de Jesucristo, era de Barro, do Ayuntamento de Barro, O sea, que estades abertos a xente de todas partes para participar. sí. O sea, terían que se poñer en contacto con vos, se queren participar. Sí, bueno, unha das formas máis fáciles para poñerse en contacto, que é o que todos poden acceder a él, é o Ayuntamento. Desde o Ayuntamento xa se poñen en contacto con nós. Porque, bueno, nós agora este ano non nos dá tempo a facer unha publicidade moi grande para que sepan quen somos, a quen poden chamar, o mismo que pasa cos medios e todo eso, pero bueno, todo eso, por exemplo, a través do Ayuntamento, o Ayuntamento ao chamarlle xa nos chama a nos automáticamente. Oye, mira que chamaron de aquí, que chamaron dali e tal. Pois a través do Ayuntamento que contate, entonces. Sí, a forma máis práctica agora é a través do Ayuntamento. Ou, a ver, o sacerdote que temos agora, o cura, leva 7 parroquias. Entonces, calquera das parroquias que leva, poden falar co cura que xa está. Xa está el conectado. Xa el se conecta con nós sin problema nin. E xa para ir rematando, a última pregunta que lle iba a facer é como animaría a xente que nunca fora para Paradela a ver a Semana Santa, que lles diría para que se animen a ir a vela, que van a encontrar? Van a encontrar algo diferente. Van a encontrar unha Semana Santa diferente. Van a encontrar unha Semana Santa viviente, onde van ver o Cristo en persona, os personajes todos, a realidade da Semana Santa, o que é a pasión de Jesucristo, pero en vivo. Non con imágenes, nada, en vivo. Van a vivir ali, van ver como participan, van ver como hai moita xente que chora. Hai xente que se emociona, claro. Que se emociona, sí. Hai que vivilo. Tens que vir ali e vivilo. E de feito, a xente que ven, incluso hai 3 anos ou así, nós fomos á zona de Andalucía e coincidíanos 15 días antes da Semana Santa. Dando unha volta por ali, pois eu e a muller, medios perdidos, encontramos unha cofradía que estaba preparando os santos. Bueno, pois conocían a Semana Santa de Paradela. Carai, bueno, é que claro, ten xa un nome. Porque un dos que levaba a dieta daquel é comercial. É claro. E andaba por Montevedro. E que opinión tiña porque por Andalucía a Semana Santa ten moita importancia, que opinión tiña da daqui? Claro, a eles o que choca, porque claro, esa parte de Sevilla, por aí, o que choca un pouco é a Semana Santa viviente, porque eles son moi devotos das imágenes. Cada un ten a súa cofradía, a súa imagen, e son moi devotos deso, non? Entón, o da Semana Santa viviente, a xente principio choca un pouco, non? Claro. Entón, despois, claro, se a ven, de feito, nós temos unha que participa, que tamén é María José, de onde é? Bueno, é dunha zona desas tamén, de hacia Sevilla, por aí tamén, que ela vive en Cambados, pero é desa zona. E esa tamén o vive, e lle encanta, participa, está aí sempre en canto pos algo, ensaio tal día, xa está pon, ok, xa está. Claro, xente unha vez que entra engancha, supoño, sí, non? Sí. Engancha moito, tanto para vela como para participar. Sí, engancha porque ademais, a ver, unha vez que estás ali, somos unha familia, non? Pois ali picas un trozo de rosca, un café, calquera cousa, estás ali en familia, mentre un están ensaiando, os outros están ali tal, que moitas veces o director que dice, fuera, porque claro, te pasas de revoluciones, entonces. Claro, bueno, pois nada, deixámoslo aquí, desexo vos moitísima sorte este ano, cos ensaios, con todo, que saia todo moi ben, que non chova. Pois esperemos vervos por ali. Sí, claro que sí, sempre vamos. Sí, non, xa, é unha broma. Pois moitísimas gracias, Alfonso, por vir ata aquí. Gracias a vos por invitaros, e nada, aproveitar de que estamos aquí para que sepan todos que a Paradela, que en Paradela se vive ben. Moi ben, pois moitísimas gracias a vostedes tamén por estar aí, vémonos na próxima entrevista.